Ola, chamo-me Antón e vou contar a historia titulada O Nadal. Era un nubroso día de decembro e eu cumplía 12 anos. Decidín invitar aos meus amigos por esta ocasión. Decidimos invitar á tarde. Chegaron a partir das 4 e estuvamos xogando a varios xogos. Logo fomos para dentro porque empezara a chuviscar. Ao final, casi de todo cando xa era noite, decidimos ir dar unha volta por cerca da nosa aldea. Decidimos ir a unha aldea de baixo a cantar vilancicos, para poder que nos ganara algo. Petamos a varias casas, pero nada. Na primeira, berrarnos incluso. Fomos a varias, hasta que na última vimos un portal grande, no que era unha casa que se parecía de bastantes cartos. Decidimos timbrar para ver se debía sorte. Unha señora de uns 60 anos díxonos que ocorreu. Nós empezamos a cantar unha canción chamada Bonito Sabanero, para ver se nos podía dar algo. A señora, ilusionada por ese suceso, decidiu darnos un billete de 50. Nós dixémoslle que non, que eran moitos cartos para o que fixáramos, pero ela insistiu. Cerrou a porta e deixounos solos. Nós, alegrados, fomos para unha marquesina cercana a ver canto colléramos en total. Tiñamos que repartir 8,70 para cada un. Cando xa íbamos pola miña casa, ao lado un veciño meu tiña 2 fillas e tiña unha casita de xoguete máis un tobogán. Foron un dos meus amigos a subirse ao tobogán, pero o tobogán era para maiores de 5. E ao peso deste rapaz, o tobogán quedou ao chan facendo un gran ruído. De repente, unha luz saída dunha ventana escoitouse. Que pasou? Nós, asustados polo ocorrido, empezamos a correr para a casa. No medio, un compañeiro meu cae no chan, pero nós seguimos. Ao final, chegamos á casa todos contentos. Pero isto non acabou así. Nós, cando estábamos na casa, escoitamos aínda berros repetidos e repetidos. Nós, asustados por se fora polo da casa, levantámonos. Esa casa tiña todas as luces encendidas e todos estaban fora. Nós decidimos preguntarlle que pasaba e dixo que 3 rapaces estaban a xogar e que lle romperan o tobogán. Nós pedímoslle desculpas polo ocorrido e fomos á nosa casa todos contentos por ganar 50 euros. Pero, cando chegaron as nais dos meus compañeiros, berraronlle todos por facer o que fixeron. Pero todo acabou ben e non houve ningún ferido. O que quedou despois estaba todo mollado e veunos a falar un de nós. E así quedou a historia.